Moi boas e benvidas e benvidos a un novo directo de Alobeira Today. Hoxe temos aquí con nós, imos ter con nós, non temos aínda, a Carlos García Vieito. Sempre teño que mirar o García, chico, quedome co Vieito e teño que mirar o García. Carlos García Vieito, que non é outra persoa que o promotor do proxecto Twitter en galego e Insta en galego. Entón, imos botarlle unha falada con este home a ver que nos ten que contar. Para os que estades chegando agora, que tardou hoxe en conectarse, dicirvos que hoxe temos a Carlos García Vieito, que é o promotor do proxecto Insta en galego e anteriormente Twitter en galego. Entón, imos agardar a que se nos una por aquí e imos pegarlle unha conversa con él. A ver que ten que nos contar. Ímolo convidar a pasar xa, Carlos. Conectando. Tal parece que estamos conectando no rural e estamos en Madrid. Que debera de haber unha conexión aquí, pero vamos, instantánea. Sigue conectando. Vou cancelar e vouche convidar eu, Carlos. Seguro que estás vendo. A ver. Joba, chico. Veña. A ver se así. A ver se agora. Seguimos agardando a ver se solucionamos estes problemas técnicos. Mira que me fastidia que haxa este tipo de problemas. Carlos, mira que fastidia que haxa este tipo de problemas cando estás preparando unha cousa así contra o tempo, porque ao final todos sabemos que isto dura unha hora, non tes máis tempo. Entón, é como comerlle tempo a algo que tes plantexado, que tes feitas unha serie de preguntas, que tes tal, e comerlle ese tempo que estás aí lidiando coas historias. Ves, agora cambiouse unha cámara a min, para a lámpada de detrás. Benvido a un directo máis de Alobeira Today. Non sei se empecéi antes ou despois que a ti. Coido que empecéi despois. O tema dos directos, un directo diario. Levo cun directo diario dende aí, pois, contaba os ontes, levo 31 vídeos, 28 directos, unha cousa así. Porque logo fago, hai algúns días que duplico, porque fago por Skype e despois publico na canle de YouTube. Entón, benvido Carlos García Vieito, politólogo, con máster en comunicación e marketing digital. Sí. E promotor da plataforma, ou, bueno, da canle, pero que se converteu nunha plataforma, Twitter en galego e posteriormente Insta en galego. Sí, sí. Pues, sabes moito sobre min, ¿eh? Nunca conto tío. É que os que tedes perfil de LinkedIn, máis de ver os directos, porque sí que é certo que cando faz directos algunha pirula sobre ti tamén va soltando, ¿no? Entón, sí. Pois é máis doado, ves algún directo pois que crees que puido tocar máis ese tema e algún que xa vira, mas algún que vin estes días, pois podes ir preparando un pouquiño máis a entrevista, ¿no? Sempre fuche galego falante, falas galego de sempre. Sí, sí, toda a miña familia sempre falou galego, eu sempre falei galego. Eu sempre me considerei eso, neno da aldea, aínda que despois me criei na cidade, pero bueno, os meus primeiros amigos máis eu era correr entre as vacas. Así que, sí. Tienes de Santa Comba, non? Sí. A morte de Santa Comba. Santa Comba que está na estrada, está a camiño entre Carballo e Santiago, non? Sí. Sí, sí. Máis ou menos, non? Santa Comba é o punto que une tanto Fisterra como a Coruña como Compostela. Se queres pasar por un sitio destes, tens que pasar por Santa Comba. É que eu pasei unha vez por Santa Comba, pero destas cousas que pasas e non te quedas co tema. Cando se descobre Carlos Neno como activista digital ou como activista da lingua? Como activista digital fai pouco, pero como activista da lingua creo que xa dende cativos sin ser consciente, porque como se dixe, non, eu era da aldea, eu era un neno que se criou en Santa Comba,
un sitio onde diría que 99,9% son galegos falantes. Que guai. Os pais mudanse a Compostela por temas de traballo. Claro, cheguei a un mundo totalmente contrario de onde eu viña. E eu era o único neno que falaba galego na escola. E tiña súas consecuencias. Que era un machaque profundo por parte non de outros nenos e incluso dos profesores. Podemos dicir que sufriche unha especie de bullying por... Sí, sí, unha especie, no, bullying en toda a regra. Eu recibino polo meu físico, non porque falara galego, pero bueno, sei do que falas. E é durillo, creo que a miña primeira revolta foi que, bueno, os profesores, creo que, bueno, con mala ou sen mala intención, non sei, hubo un par de profesores que intentaban isto, non, de que eu deixara de falar galego, porque sí, porque tiña que falar outra lingua. Así como eu, como reivindicación propia, o que fixen foi falar galego en todas as aulas, incluído na de castelán. Claro, e a profesora de castelán decía, é que te vou a suspender, como non cambies de lingua. E ao final chegou unha profesora que me dixo, mira, ti fala o que queiras, eu respétote, e dixo, hostia, esta profesora enténdeme. Bueno, non suspendí en castelán. Uau, pero flípame, porque, o sea, profesores dixeronche que falaras en castelán e estamos falando que ti és máis novo que a min, porque eu teño 42 anos. Sí, sí. Sí. Qué triste, tío. Joder, qué mundo de merda. mira, entón, descúbreste aí no instituto e a túa primeira revolta a nivel lingüístico e despois, digitalmente, cando creas o Twitter en galego. Sí, diría que sí. É máis, toda a miña vida profesional xira ao redor de disto, porque eso, eu estudei políticas, incluso non iba a ser nin politólogo, iba a estudar bioloxía, así que... Anda! Sí, ao final todo xirou ao redor do Twitter en galego, que bueno... Son esas dúas carreiras que teño moi, moi de cerca, porque a miña muller estudiou bioloxía e vivía con unha... coa que hoxe pode ser unha das súas mellores amigas, que facía políticas tamén. Entón, fai moita gracia porque tocas os dous ramos que eu tiña cando eu iba a visitar a miña moza Santiago, ¿no? Que os tiña na casa. Estes, con dicirche que estes eran politólogos de libros no bidet, sabes, pa botarlle lidas mentras se iban ao baño, todas estas cousas. Pouco despois, no, o sea, dixeche nunha entrevista que che fixo MJ que pouco despois, con 17 máis ou menos, creas a conta de Twitter en galego. E coido que empezou un pouco a ver que saía, ¿no? De aí. Claro, pensa, un neno de 17 anos que fai unha cousa así... Bueno, a mí pareceme, eu penso e pareceme brillante, porque con 17 anos estaba pensando en outras cousas. perdín moitas cousas, que conste. Para facer estas cousiñas ganas moito, sí, pero tamén perdes moito. Perdese moito tempo e de facer moitas outras cousas, non sei. Que axudas tiveche? Porque dixéchete como que eras un rapaz que non sabía como moverse no tema das redes, como tal. Que axudas tiveche e como fuche evolucionando? Porque coido que isto foi unha carreira de fondo, non? Como chegache a hoxe ser o que eres hoxe? Que podémolo dicir, non? Traballas... Podemos dicir que traballas ou non, se non, non dicimos e que busque a xente. Eu atopei, non, por aí. Podes dicir. Pero bueno, que digo, se digo eu que son militar, ti poderás dicir en que traballas. Ostras, non sabía isto, eh? Pois aí o tes. Traballamos po mismo xefe, creo eu. Casi po mismo xefe, sí, casi po mismo xefe. O meu xefe está un poquillo por debaixo, pero sí, están todos na mesma casa. Aquí, Carlos, donde vedes, xefe de prensa do Congreso dos Deputados, non si? Sí. Que me pareceu que me quedo sempre, cando vexo estas cousas, claro, pásame sempre, porque vexo ou o que estudou alguén, ou o que facía, ou no que traballa, e quedome, hostia, sabes? Como chegas dende a iniciativa Twitter en galego, como evoluciona todo ata chegar a ser xefe de prensa do Congreso? Bueno, non do Congreso como institución... No, de diputado. pero sí, non no sabería, eu
como dicía, comentaba antes, así como anécdota, así falando con una persona, que eu fai 9 anos non sabía facer un correo electrónico. non sabía nada sobre ordenadores, non sabía nada, eu era moi maliño para estas cousas. Foi eso, a par de necesidade de, ostras, necesito difundir o tema do Twitter en galego, que necesito? Aprender debuxar, e empecé a aprender deseño gráfico. Ostras, necesito, non sei, espallalo e enseñarle a la xente como se traduce, necesito facer unha web, así que aprendo programación. Así, a base de necesito, e así fun facendo. É un pouco como aprendían aqueles inmigrantes que marchaban ao principio cara a Alemaña, cara Reino Unido, no, que aprendían por necesidade, no. Eu teño unha tía que non escribe inglés, pero fala inglés que, bueno, que case o primeiro ministro, no. Sí, sí. Entón pues, é un pouco esa necesidade, no. Pois pues, sí, foi iso, a golpe de necesidade. Claro, na carreira, pois existe a mercadotecnia, que é o marketing político, e tamén existe, pois, o que sería o marketing normal. Tirei polo marketing, bueno, normal, acabei iso, traballando nunha xencia de publicidade, marcas, bueno, aí xa aprendes, porque hai que aprender, basicamente, para traballar. Aplico todo o que traballo, aplico despois a iniciativas que non se ganan cartas, pero... Sí, está ben, pero aprendes algo que che gusta, porque entendo que cando decides tomar ese camiño é porque é o camiño que a ti che mola, no? Que a ti che presta. Sí, é máis, non sei se por aí estou buscando, non vai aparecer nin de broma. Ah, non aparece, non hai ninguna. Pero, por exemplo, o tema dos filtros, eu puxeme a aprender filtros por, pues, non porque o necesitara nada, por curiosidade. E dixo, bueno, a ver como se fan estes dos filtros de Instagram, que hai que facer? A golpe de ver tutoriais, tardar semanas sen aprender, pois tal, en vez de facer un filtro para ganar cartos, pois fixen un filtro para promocionar un pouco a gastronomía galega e cousas desas, non? Pero... Que guai. Mira unha cousa, para quen non teña claro o tema, no? Ti que estás agora en rollos de marketing digital e estas cousas, sirven para algo todas esas iniciativas que a veces se emprenden en change.org no tocante a redes sociais e lingua galega? Por exemplo, no Twitter non funcionou para nada. Mas iso é unha parte oscura da iniciativa que non sei se a sabes se chegaches a... Sí, cando escribiu o Twitter en galego, que era a conta que levaba eu anónimamente, porque eu nunca mostrei quen era, pillaron unha rapaza de instituto cando fixeron unha entrevista, naciu unha iniciativa que se chamaba Twitter en galego xa, no Change, anos máis tarde de que comezara. Esta iniciativa foi promovida pola Xunta en vésperas da selección para apuntarse o tanto. Que curioso é que Twitter non funciona porque lle mandes moita asignatura. En plan, Twitter decía que se non hai xente que traduza o Twitter, non penso traducir, basicamente, non? Moitas iniciativas poden valer, porque xa hai organismos que aceptan esas asignaturas, pero hai moitísimas que non. Eu se teño un negocio, non teño en galego, me mandan 1000 peticións de que o fagan galego, o mío non o fa. Porque claro. Non teño esa forma de trámite. Sí, porque ao final estamos falando de que esta xente, como dicimos moito aquí pola Lobeira, ten a mala costumbre de comer 3 veces no día, de querer ganar cartos, co que fai, e non lles importa unha merda o que queiramos ver nos en galego ou en no que seña, non? Contache tamén nesa entrevista de que che fixeron que tes no teu IGTV, contache o tema de que o traducistes entre voluntarias e voluntarios, non? Entre persoas voluntarias foi traducido o Twitter. E vouche facer unha pregunta, falame un pouco diso tamén, pero vouche facer unha pregunta que, primeiro de nada, pagou vos algo Twitter? No. Por ese rollo de que Twitter o que quere é gañar cartos e a poder ser valerse dos demais, no? Gratuitamente. Fechou o centro de traducción fai haberá un ano porque estás en cartos. Fixeron recortes na empresa, decidiron pechar o centro de traducción, e por iso, se vos fixades, o galego en Twitter está ainda en versión beta.
O sea, non está finalizado ainda. No. E unha pregunta máis concreta. De todas as palabras que ti chegaste a traducir, porque ti entendo que algunha porías, cal é a que con máis agarimo lembras? De todas as que ti traduciste. De dicir, Dios, esta palabra vai me lembrar sempre que o acadamos, ¿no? Que acadamos isto. A ver, é moi moi tópica, moi é a mítica, que é de Chío. É dicir, Chío para min ten un simbolismo brutal a nivel persoal, porque era unha palabra que tiña unha concepción. Chío significaba unha cousa e a partir do 2013 significou outra tamén, a raíz desta traducción. É dicir, se ti entras no dicionario da Academia, verás que Chío é unha publicación en Twitter. Sí, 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 sí. Esto é como... ¡Guau! É moi forte, sabes? O rechouchear, o rechouchío... Unha pregunta. Por que rechouchío e non rechío? Eso foi un debate que un profesor de traducción da Universidade de Vigo resolviu-me, pero nun minuto, que era rechear e rechear nos dentes. Pero rechouchío é o chío que repiten outros paxaros. Sí, o cantar que repite outro xílgaro ou outro... Vale. Mira, ti, pois eu ata hoxe non o sabía e hoxe xa o sei. Entonces, xa me podo ir deitar. Cando acabe a conversa, como digo eu, cando aprendo algo, xa me podo deitar, que xa aprendín algo hoxe. Entonces estábamos nisso, dou a volta a isto e... Por último, rematou a loita no tocante o Twitter, rematou a loita ou aínda queda traballo por facer? Aínda queda. Por exemplo, o Twitter en moitos móviles ainda non está disponible en galego. Xa non é que estea disponible en galego. Despois de conseguir que o Twitter estuera en galego e de que pudiéramos chiar, decateime de que todo o meu traballo non servía para nada. E dirás, por que non serviu para nada? Non serviu para nada porque cando comecei a iniciativa, o galego creo que estaba na posición 15 de linguas máis usadas do Twitter e agora non sei se caería casi debaixo do 50. Joba. O que interesa é que a xente escriba en galego, máis que poida chiar. Igual que me está pasando no Instagram, eu prefiro mil veces que o Instagram non este en galego e que a xente publique, pois isto, cousas en galego. Non que publique cousas en galego porque haxa que publicar cousas en galego. Non, que viva normalidade na súa lingua. Porque moitas veces é como que estás todo o día de activista, non? Oh, Dios mío, teño que publicar en galego porque, Dios, a lingua. Non, eu falo en galego ou eu vivo en Galiza e quero me comunicar en galego, pois publico as minhas cousas en galego. Normalidade. Igual que aquí en Madrid, a xente... publicas cousas en castelán porque é a súa lingua, non? Sí. Normalidade. Dixo, iba a preguntar agora da iniciativa de Instagram, no, cando xurde esa iniciativa? Porque eu coido que me colleu a min estando en Holanda destinado e a ti estando en Cataluña, non? Sí. A iniciativa Instagram galego apareceu hai moito tempo, pero non funcionou. É dicir, estaba en stand-by, como din. Non furulou, non, a xente non a seguía, non pasaban dela, e claro, se a xente pasa da iniciativa, eu tamén paso, non? Porque se non ten un feedback. Xa, non sei, verá, mellor dous, tres anos, O boom do Instagram galego comezou, diría, co ano pasado ou hai un ano e medio, non hai moito. Sí, hai un ano e medio, dous, eu penso. Sí. Igual que, por exemplo, orando tamén co TikTok en galego, TikTok en galego leva un ano creado. Pero os galegos empezaron a entrar en TikTok o outro día. Esta cuarentena, eu penso, que entrou sí. A maioría da xente. De sí. Feito, tes aí podes contratar a Eva Patiño, a Lupe Blanco, toda esta xente que andan creando moi bo contido e ademais en galego. E máis, Lupe Blanco está metendo a regueifa no TikTok. Iso xa é o sumo do sumo, o sea, é o máis tradicional galego no máis moderno, na rede máis moderna, no máis nova, por dicirlo así. Todo isto do Instagram galego comezou pola mesma razón que no Twitter en galego, no? Ter unha interfaz en galego nesa plataforma. Uh-huh. Agora vouche facer un comentario, porque eu
fago estas preguntas recurrentemente, sobre todo a xente que se move no eido digital e tal, e eu estuve falando, deume moita pena non ter visto o un dos primeiros directos que tes no IGTV, porque eu no primeiro directo que fixen en Instagram xa lle consultei a Marcus Fernández, que é webmaster de Código Cero e colaborador en múltiples programas da Radio Galega e de Radio Ser e de todo isto, no? Pregunteille como descargar os vídeos en directo, no? E díxome, oi, baixate esta extensión de Chrome e con ela xa descargas todo perfectamente e tal. Entón, deume moita pena porque ainda o vin antonte como a quen di e dixen, no, xa é tarde pa respostarlle, xa os descargou, xa soubo, xa aprendeu como descargalos, no? Pero falábame, Marcus, porque eu coidaba que non, porque sí que é certo que un entra no Google, no? E ve o Google coa súa interfaz toda en galego e di, jo, que guai os de Google, no? Que teñen todo traducidiño e tal. Pero Marcus sostén, e díxome, e entendo que con coñecemento de causa, que Google é o maior inimigo do galego, porque non crea burbulla de galego. Entón, o non crear burbulla de galego, aínda que ti fagas unha búsqueda en galego no Google, que Google sabes que é o mesmo que YouTube, entón, aínda que ti fagas unha busca en YouTube, non vai sair nada de aí, porque sempre vai tirar ou a castelán, porque a túa ortografía é castelá, en canto lle metas unha ñ vai entendela como castelá, ou en portugués, pero nunca vai ir ao galego. Pois non te sei, aí Marcos sabe seguro, pero eu non te sabería dicir. El dicíame iso, que o malo de todo isto é que aínda que haxa unha interfaz na lingua, que moitas veces as redes sociais, neste caso Instagram, non sei se Twitter o fai, pero Instagram o mellor, ou sei que YouTube sí, non crean esa burbulla de no caso de Twitter sería esa burbulla de chíos en galego, non? Entendo que en Twitter o mellor xa sí o hai, porque hai moitos usuarios que usan o galego, pero noutras redes non. Noutras redes, en YouTube non hai. Non te sabría dicir. Digo, está preto ou longe? Dirías que está preto ou longe de acadar o tema de Insta en galego? Podo xa dar unha exclusiva aquí. Por favor. Es que máis queremos nós que dar exclusivas. Que estiven investigando esta semana como eso, como o tema da traducción do Instagram en galego e tal, e cheguei á conclusión de que o Instagram en galego virá a través de Facebook, porque todo o que se traduce en Facebook pasa no a Instagram tamén. É dicir, que se queremos o Instagram en galego hai que traducir o Facebook. Sí, de feito, onte descubrín eu, porque estou programando unha serie de vídeos que tiña sobre palabras en galego e todo isto que os tiña en YouTube, estivenos programando en Facebook, e descubrín que co Facebook Creator, que é a ferramenta que ten Facebook para programar vídeos, non, en diferentes días e tal, podes vincularlo a unha conta de Instagram e metechos en Instagram directamente. Entón, salenche en IGTV e na túa biografía. É que son da mesma compañía. Sí, é o señor... A política da empresa que teñen xa o centro de traducción de Facebook, que aí onde traduciron o Facebook e tal, e diría que polo que me estiven informando, as traduccións de, pues iso, de Facebook, de Instagram, van a vir a partir de... Sí, a ver, todo é Zuckerberg y CIA, ¿no? O sea, ao final... Hai un cancelo, bueno, pestana, como dicía, no estaba, en Instagram, que podes poñer as cousas en galego. Teño que mirala porque non rula. Non. Vaya, por Dios. Pois, digo, nesta corentena, no? Atopáxete, no? Como eu entendo que como a maioría dos que andamos polas redes sociais e dos que intentamos crear contido, no? Con que tiñas máis tempo, no? E dixeche, pois vamos facer directos. Como xurdiu esa idea de imos facer directos aquí con persoeiros galegos, non? Foi unha decisión dura de tomar. O tempo non me sobra, que conste, non me sobra nada. No, bueno, a ti nin a ninguén, pero... Pero foi así algo duro porque foi a primeira vez que puxen a miña cara diante.
Ainda sigo levando con certo, bueno, recelo para atrás, ¿no? Era como que sigue sin gustarme que a miña cara pois se saiba ou que a xente e asocie a miña cara á iniciativa. Pero bueno, víao tamén como algo necesario. No primeiro directo que fixen con aquele, con Miguel Conde, era casi como... É máis, eu falando por detrás con el, dixen, tío, ven de ti, que nos coñecemos, de facer ti xa faz cousas así no YouTube e tal, joder, axúdame un pouco a romper o xeo nestas das cousas dos directos, sabes? Porque eu estou morrendo, estou tremendo, é dicir, dáseme moi mal falar en público. Foi así un pouco, é unha experiencia tamén para min personal, a ver que pasaba. Pero esa chica... Poñías nunha publicación do teu Insta persoal, vale, que quen te coñece sabe que eres moi reservado, que non amosas as túas os teus sentimentos moi facilmente, non? Coidas que despois de todos estes días que levas facendo directos amosache algo de Carlos, algo de ti ou os demais? Non amosei moito, que conste. Sigo sendo moi reservado. E moita xente pídeme, faite un directo a ti mesmo, non? Para responder preguntas. E ainda non o fixen, por esa razón. A xente sabe que son de Santa Comba e cousas así que son moi, bueno, anecdóticas, que non ten nada que ver. Pero cousas sobre min sigo sen mostralas. Sigo sendo moi reservado. Se entras no meu perfil persoal, verás que fotos coa familia teño poucas. No, realmente tes fotos dos teus proxectos, do que ti faz, máis ao mellor máis persoais, máis do backstage, no, do que sae en Insta en galego e tal, pero sí que é certo que non é nada, é dicir, non é como outros instagramers ou outros que andan por aí que son todo fotos dele, da familia, de non sei que. Sí. Vale. Íbache dicir, comezache a facer os directos por qué? Por que comeza iso? Por que decides facer iso? Xa dixeche que comezache con aquele. Pois non sabía dicir por qué. Non sabería. Mais, cometí os directos cando aínda moi pouca xente facía directos. Isto dos directos, cando aparecían xa así un saltado en directo, non había moita xente. Sinceramente, non sei. Cantos días levas facendo directos? Cantos directos van xa? Uf, mira, faltanme directos por subir, porque non me daban tempo de subirlos todos, imagina. Pois cando comezou o tema da cuarentena, facía un diario, hasta que chegou un día que fartei, que non era capaz, non daba, reventaba, e comecei a facelos aos findes. E quitando esta maratón tola que fixera o día destas galegas, non sei, fixe un montón. Como se leva iso? Entendo que estás ti só na casa ou... Non. Claro, ese é o tema. Eu, por exemplo, ahora estou noutro espazo, pero os primeiros os directos que fago sempre, e hoxe tamén, o directo que farei hoxe, farei no de este salón e tal, pero os directos fago no meu cuarto. É dicir, se te fixas ben, detrás miña está a miña cama. É dicir... Sí, igual, pois os meus directos son así. Ves a miña lámpada da noite, antes facíaos as 8 da noite, todo oscuro, é dicir, horrible, é dicir, moi mal. Bueno, home, pero sí que é certo que se nota dos primeiros aos últimos, notase unha evolución, non? O sea, eu coido que é o máis loable cando emprendes algo digitalmente, que notes esa evolución, ¿no? Non empezar no tope e manterte no tope, sino empezar, pues, como ben podes, ir mellorando, e logo, pues, acabar en todo lo alto, ¿no? Como dirían os artistas, ¿no? Sí. A ver, que xa decía, dixo, o sea, nun directo, ¿no? De, joder, montate aí un late show, joder, veña aí, xa, en plan, que esto tira pa adiante. Dicía, sí, en plan, estou grabando as oscuras, sin micro, sin nada, en plan, teño unha lámpada de dormir apuntándome a cara para que haxa luz, é dicir... Bueno, ti sabes, onte entrevistamos aquí a Brais Doval, ti sabes que Brais Doval, a súa primeira luz para gravar os vídeos de YouTube era un flexo.
Sí, cando estaba na mesa da súa casa. Sí, sí, e tensille apagado. Grabando o vídeo, apagarse o flash e decir, vale, xa se me apagou o flash. Que con iso fixeron chistes, incluso fixo chistes o Pablo Meixe e todo. Cal foi de todas as persoas que levas entrevistadas? Cal foi a persoa que diste, Dios, que ilusión, tío, e que nervios, sabe? No, porque a min pasoume, a min personalmente hai un par de persoas que estaba especialmente nervioso cando os entrevistei. Bueno, voy a decir, no, todas, para mí, son... No, no, si no me queres decir quen, pero houbo esa persoa de dicir, Dios, é que estou falando con fulanito ou con fulanita. Sí, a ver, sí que houve persoas que sí que me chocaron moito e que despois vin que son moi normais, porque son persoas normais, non son... sí que hubo xente que dixen, ostras, que pasote, non sei. Por exemplo, Gonzo, sabes, que sempre o vira na tele aí armando as e tal. Claro, cando comecei a falar con ele, comecei a falar como, que honor, non? E acabou sendo unha conversación casi que podía ter con ele unha taberna. É dicir, que foi como, durante o directo, evolucionou a conversa. A min debo dicir que me molou moito a frase que soltou de os idiomas son para falalos, non para definir a xente. Sí, sí. Gustoume moito, non? De ese directo en concreto gustoume moito iso. Que opinas da xente que se erixe en capitán galego, non? Como digo eu, os protectores do galego e que fan escarnio público de aquel que non o fala como eles consideran que debería ser falado. Porque a min pasoume, de cando eu comezaba, eu son galego falante dende hai 3 anos. Entón, cando eu comezaba nestas lides, non, pois metía unhas patadas, pero, o sea, ainda digo o sea, non digo o sexa, o sea, que imagínate. Non, entón metía unhas patadas ao galego a veces moi brutais. E tenme pasado de algún capitán galego que sacaba a súa espada e facía escarnio público e ríase de como eu dixera tal cousa en público nos comentarios, non? E dicías, tío, joder, tío, que... Da baixón, no, aun que o está intentando, pois pues dalle baixón. Que opinas ti? Subira unha vez un vídeo cortado, un directo que fixera eu un día porque me aburría, fixera o directo e tal, donde explicaba iso, donde despois me machacaron tamén por moitos lados. que era iso mesmo, que é o máis contraproducente que se lle pode facer a lingua. Se ti vas a machacar a alguén que está intentando falar galego, ou que só sempre falou, pero non o fala correctamente, e o vas machacar, o que fará esa persoa a deixar de falar galego? Porque vais a sentir, pois iso, insegura de, ostras, non falo... Avergonzada, o mellor. Sí, imagínate que a ti te machacaran moito, e dixas, mira, pois que lle den o galego, falo, fago os vídeos en castelán, que aí ninguén me vai a criticar como falo, ainda que dixera, la dije... ¿Sabes? Ninguén me va a decir, ah, pues dijiste la dije, que no la... Sí, usa solaísmo e tal, sí. Sí, ninguén te di iso no castelán. O que vai pasar é que iso, que moita xente que quere producir en galego ou vivir en galego, lle dea corta e se tire, vai para atrás. Que tamén non é excusa para non falalo ben, pero se ti ves que alguén non está falando correctamente, pois, se é a través dunha rede social, pois mensaxe sí, privado. Por privado. Pasa. Eu escribo moitas veces incorrectamente en galego porque vou co móvil, por exemplo, hoxe acabo de subir unha foto dicindo, non, que despois hai directo os chavales estes do Instituto Mariño de Vigo. Pois, fun escribindo mentras camiñaba, é dicir, que se te pode escapar calquera cousa, e a min hai xente que me machaca por diante, é dicir, oh, vaya ignorante, non sei que, unha iniciativa en galego que escribe mal. E hai outros que me escriben por detrás que din, ei, creo que aquí equivocas. Sí, sí, fixome moita gracia outro día, non sei en cal dos directos foi que puxen o anuncio, non, e tal, e no texto do anuncio en Instagram, ti sabes que cando ti escribes un post en Instagram, podelo corrixir. Si é un comentario, non, pero si é un post, sí. E unha rapaza por detrás puxome, oes, non sei se te diche conta, metiche unha T en vez dunha D e tal, vai no corrixir antes de que a xente o vexa, pero isto foi moi cedo, non? O sea, poñendo un rollo do... Creo que coido que foi anunciando o directo con Brais de onte, non? Foi Antonte anunciando o directo de onte. E, oh, escorrixe isto antes de que os fans de Brais se desperten e tal.
E digo, joder, grazas e tal. Pero así agradezo. Cando, e incluso... E incluso cando son en directo, pero son nun ton, ¿no? Que un entende o ton, aínda que é moi difícil coller os tons saleme behavior, os tons de retranqueiros, mellor. Sí, é moi difícil coller a retranca vía redes sociais, ¿no? Porque se non hai emoticona, non hai, non sabes como xo está dicindo. Pero sí que é certo que hai veces que o entendes como, joda, pues mira, sí que é certo, ah, pues perdón e tal, e posa má así, e diste, listo. Pero hai outra xente que a min personalmente me dañou. Uh-huh. E sorte que un, pues mira, un xa ten unha idade e di, mira, tío, si me ría de min mesmo, cando iban octavo e xeve, e me chamaban ballena, poido con calquera cousa, non? Pero é iso, o sea... Custa, eu coido que sí, que fai moito máis daño á lingua do que suda. Eu a xente que non estea vendo dicirles iso, que hai que falar correctamente galego, en decir, a lingua que coidala, igual que en inglés, cando é a terceira persoa do singular en presente, hai que lle poñer o S e non hai excusa. No galego tamén temos outras normas que hai que coidar. Lembrome eu dun viaxe, que tiven, eu estou na Armada, no? na Marina, fixemos un viaxe de volta ao mundo cunha das fragatas de Ferrol, non? Unhas fragatas das novas para venderlla a Malasia, a Australia e todo o rollo, bueno, pues, un pouco por colaboración, o sea, foi unha colaboración entre o goberno e Navantia, no? Tal. Pois chegamos a Australia e claro, a mí me tocoume guardia o primeiro día, entón había portas abertas, ¿no? Permitíanse as visitas a bordo, tal, bueno, houve mil e pico persoas que visitaron o barco, primeiro barco en 150 anos español que tocaba Australia, e ali que ven un grupo de xente, e eu estaba con un grupo de xente ali explicando tal non sei que, e cheguei ao final da explicación e dixen, e agora, el vais enseñar o barco, ¿no? And now, she, e dime unha bella, he's not she, he's a male. Dixen eu, pero será petarda, señora. Sabes? Dixen, manda carallo, que levo aquí describindo xe o barco perfectamente en inglés e vais a quedar con ese detalliño e sacamo diante de, creo que había 20 persoas ali, sacamo diante de 20 persoas, sabes? He's not she, he's a male. Digo eu, manda carallo. Pero se te fixas, co inglés tamén pasa de que ti nunca verás a unha persoa que está intentando falar inglés outras que lle están corrixindo por diante. Dai, cando estás, o que sei, nunha gran cidade, non? A non ser que o pidas, porque eu cadroume aquí en Madrid, en febreiro, coñecín a un escocés co seu xenro que era irlandés, e eu pedinlles que me corrixiran se metía. E o vello no, pero o novo íbame dicindo, non é así, é así. E a mí, eu agradezo, non? Pero esas correccións, o que non, se non a pido, por que má faz? No, é o que digo eu sempre, no? Si non pides, si eu non pido que me corrixan e estou ou creo que estou seguro do que estou facendo, por que me ves a corrixir diante de todo o mundo e intentarme poñer a cara vermella, no? Sí, sí. Eso que é o que falaban bastante. Mira, cal foi a persoa que máis che custou convencer pa a persoa ou tal, que máis che custou, que máis tempo che levou ou que máis che custou, que máis conversas che custou para que estivera nos directos? Pois as que máis me custaron ainda non aparecer. Vale, entón estás como a mí, entón. Case toda a xente que lle mandei unha mensaxe, así sempre a primeira prestaros, é dicir, con quen foi? Con Vero Boquete, que lle mandara iso, ou unha mensaxe tal, e dixe, ni de broma, o sea, é que nina vai a ler. E ao minuto contestoume, ai, sí, claro, falamos máis tarde, que estuvo a destrar. Dá subidón iso, que non? Hostia, está sempre... Foi brutal, O día, ou ás 10 horas, pum, contestaxe, mira, que estaba tal, e viste, buah. Sabes, porque eu, de feito, puxenlle data de caducidade a isto, non? Acaba a semana que ven, a finales da semana que ven, o domingo que ven, me mata. E a coña é que unha persoa que contaba que non me iba a respostar, respostoume, entón teño que facer outra a semana seguinte.
para rematar, porque digo, bueno, non lle podo dicir, ahora que lle preguntei e me dixo que sí, non lle podo dicir. No, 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 xa acabei. Mira, ese outro dilema que teño de poñerlle data de caducidade tamén nos directos, eh? Eu coido que falaba outro día, eu estou falando moito últimamente con Eva Patiño, estou por nombrala a miña manager, como di Paco Lodeiro, no? E dicíame que sí, que está ben poñerlle data de fin a unha cousa para iniciar outra, sabes? Porque senón quedaste aí e chega un momento que o que dicías ti, no? Que pode que xa non das abasto. Ademais, ti aínda tes a sorte que a comunidade de Instant Galego é moi grande e podes facerlle preguntas e a xente fai preguntas. Pero eu puxen onte o trebello de preguntas, poño 24 horas antes sempre, virono 230, 240 persoas e non hai unha triste pregunta. Entón, se non fago isto, entendes? Entón, o meu é preparala. Teño que preparar, obligado. Non podo esperar a que a xente pregunte porque, ás veces, hoxe temos 19 persoas vendo, pero hai veces que temos 3. E ten que ser unha entrevista, non un mirarnos las caras aquí, non? Que eu tamén, cando fago, e hai pouca xente mirando, para min, eu despois vou as estatísticas despois, e moita xente ve os directos despois, Claro, é que eu entendo que, a ver, eu os teus vexos en diferido, non podo velos en directo porque a mitad das veces no fin de semana coinciden un co outro. Eu empezo os directos ás 12 tamén. Sí, entón, claro, teños que ver en diferido sí ou sí. E vexo en diferido os que me gusta ver, o que non me chama realmente, do mellor unha persoa, pois que digo, eu, pois xa falei con ela, ou non me chama, non verei. Porque que ademais eu, despois isto collo, edito, poño unha imaxe a cada lado, poño yo un fondo bonito, poño yo os nomes, e meto yo unha música de entrada, unha música de saída, colgo no YouTube e convirto en podcast. O sea, todo ese chollo, todo ese chollo que está detrás, non, sabes, a xente di, o da Lobeira, mira, militar, aí está, buscando a rica. Sí, aparece así porque sí, o vídeo, non? Claro, aparece, fai así e aparece o vídeo, non? E levalle, a verdade que descompoñer un vídeo de vertical a horizontal xa lle leva de renderización, coido que son dúas horas e media, non? Que está o ordenador facendo iso e non pode facer outra cousa máis. O sea, se lle meto máis carga a CPU, ao final estou ralentizando o proceso ese. Sei que é horrible a xente que, bueno, do audiovisual matarame por dicir isto, pero YouTube permite os vídeos en vertical. Así que eu estou subindo en vertical, eh? Sí, pero a min non me presta. A min personalmente non me presta. Podería facelo, eh? Podería dicir, mira, pues subo en vertical e que lleguen polo saco. Pero non me presta. A min préstame un vídeo horizontal. A mí este vídeo vertical está ben para aquí. Pero para o YouTube non concibo ter o teléfono así. Eu sempre intento, sabes, darlle a volta e poñer o teléfono na má así. Non poido. Vouche lanzar unha pregunta, ainda que teño moitas más para facer cheu. Pero vouche lanzar unha pregunta que hai por aquí, xa que preguntaron, pues non... Ay, que medo. Di aquí, José de Turbegal, que cando unha xuntanza. Está forobado, José. Sería guai, eh? Unha xuntanza así... Digo, ti mas eu ainda nos podemos xuntar porque eu estou en Madrid agora mesmo destinado. Entón, pues... eu estou en Hortaleza, non sei en que zona estás ti. No centro. Pois mira, e eu traballo no centro. Sí, pois sí. E agora se pode, bueno... Que mañá pasamos a fase 2, así que... Claro, mañá... Bueno, a ver, aquí en Madrid xa estaban en fase 5, casi, eh? Se miras un pouco, porque eu vou e veño na bici, e eu estou me santiguando estes días, paso por Serrano, no? Vou e veño por Serrano. E, tío, por Serrano as terrazas se queda... A min dame medo, iso. O sea, en fase 1, a peña nas terrazas comendo, sin máscara, tal, mesicas pequenas, que diste... Eu digo, confeso que só fun unha vez a unha terraza, no que leva desto aberto. Eu ainda non fun. Por casualidades, pero bueno. Di aquí, Pedro, que os directos de Insta e da Lobeira foron do mellor da cuarentena. Jo, xa quixera eu chegar a ter a xente que tivo este home nos seus directos. Vouche facer unha pregunta destas que teño por aquí, vale? Cal será...
cal será o seguinte proxecto? Ou aínda non pensaxe? No, sí, levo 10 anos con él na cabeza. Hostia. Sí, é un proxecto que xa comecei a maquinar isto cando empezou o Twitter en galego. É un proxecto que para min é ambicioso. Creo que pode que non teña a saída que eu creo que pode ter. Por iso é como que leva tanto tempo guardado, porque non sei ata que punto será factible. É como implica poñer cartos pola miña conta, cartos que non recuperarei. É dicir, é un negocio, é unha inversión puramente, como se diría? Altruista, porque vai ser perder cartos. Pero creo que lle faría moito ben a nosa lingua e a nosa cultura. Sí, eso, un proxecto que levo con el na cabeza de... No digas, non che vayan roubar. No, o gallán mo roubasen, es esa moitísimo mellor do que teño na cabeza. Xa falei con varias persoas, e dixeronme que, bueno, deron aí como a súa opinión, dixeronme, vémolo difícil. Claro, esos consellos, pues, di, ostras, esta xente que é difícil, pues, o mellor non é tan xinxelo como penso. Bueno, esta xa fixen, é que estou mirando, quédame pouquiña xa. Digo, dixeche no teu nos primeiros directos, no concretamente no de Antía e no seguinte que tes, si un entra en Instagram, no teu Instagram, o sea, no Instagram de Insta en galego e vais á parte de IGTV, o primeiro directo que atopa é o de Antía Yáñez, aínda que non foi o primeiro cronolóxicamente. E o seguinte foi o de Gonzo Coido. Pode ser, sí. Sí. Pois neses dous falache da túa tos recurrente, no? Que tes un problema de pulmón e tal. Digo, foron malos tempos estes de cuarentena para os que temos toses recurrentes ou alerxias, non? Sí. Claro, que a xente que me está vendo nos directos, a xente que me está vendo agora, estará se fixando que non paro de tosir. É unha putada, porque, claro, antes do coronavirus era, bueno, un carraspeo normal, que a xente lle daba un pouco igual, a mellor había xente que lle molestaba. Eu teño amigos meus que lles molesta moitísimo. Pero eso ten un nome, eso chamase misofonía. A xente que lle molesta este ruido. Ah, vale. Ou o ruido de masticar, ou... Eso, a xente que lle molesta iso, ten un nome, é un trastorno psicolóxico que se chama misofonía. Eu sabía que moitos amigos meus non estaban moi ben, algún trastorno tiña, non sabía o nome, agora xa o sei. Agora xa o sabes. Pero sí, é un problema que teño que, bueno, ainda non saben o que é, esperemos que non sexa nada malo, toquemos madeira por aquí, bueno, xa se verá o que é, que, bueno, pero foi... Virus, pois... Pero foi un mal momento, verdade? Porque eu lembro, eu... Son como di meu pai, no? os da raza de meu pai, somos como di meu pai de Jorxa pequena, no? De Jorxa cativa, di meu pai, que é da zona de Bergantiños, e sempre estamos, sempre co rollo aí, no? Con algo na gorxa e algo no nariz, e foi un mal tempo este de cuarentena pa xente que somos de gorxa cativa, porque sorprendíaste tusindo nunha cola de supermercado ou algo, e xa a xente miraba pa ti como a quen... ¡Coronavirus! Eu estou tirando partido, que conste, eh? Eu xa lle saquei o partido a tusir. Por exemplo... A distancia social. Quero entrar en algún sitio rápido. Tuso a morte. Ou vamos por unha rúa moi estreita. Empeza a tusir. A xente con medo apartase. Non é broma, eh? Non é broma. A xente apartase, mírache mal, pero apartase. Non sei con quen o falaba. Coido que foi con Toniño, cun rapaz que siga a Lobeira Today, e que fixen algúns directos analizando todo isto, no? Falando da vida. E falábamolo que ao final o que pode máis aquí non é outra cousa que o medo, no? A xente con medo, xa sexa ese medo a contagiarse, xa sexa o medo a perder cartos por unha multa, sabes? Pero ao final non vas a 120 pola autopista porque teñas medo á multa, sino porque tens medo a que che metan a multa de 600 e pico euros e non acabar o mes. Entón, ao final, realmente, os medos son os que fan que a xente se comporte un pouquiño tal. E agora, vexo, eu polo menos, é o que vexo, no? Por aquí, por Madrid,
que a xente está perdendo o medo completamente. Sí, totalmente. Xa non hai medo ao coronavirus, parece como que xa isto pasou. Non é así. Non, para nada. Non vou a ser deses agoreiros que din que vamos, imos volver a estar encerrados na casa. Non coido que chega tanto porque xa che digo, porque a xente xa lleveu as orellas ao lobo, entón, ante a dúbida, van voltar a facer o que estaba mandado, non? Pero eu, por exemplo, que estive en Holanda 3 anos, falaba moito, non? Que hai moita xente que di que os holandeses son moi, moi educados, moi, moi corteses, moi tal, e mira que ben o fixeron na cuarentena, e claro, ti paraste a pensar, si vives ali e te das conta de que non hai sanidade pública e de que se ti ingresas nun hospital tens que pagar 180 euros ao día, pois normalmente, se che din quédate na casa, non te enfermes, quédaste na casa e non te enfermas, porque senón hai que pagar. E wow. outra cousa non, pero hai unha similitude tópica, non? Hai uns tópicos, tanto catalás como holandeses, que se solapan, que son así. No, que son, o sea, teñen hai o tópico de que o holandés é máis ben, sabes, máis ben rácano, non? Entón, se sumas as dúas cousas, daste conta, non, de que non é tanta educación e si é un pouquiño de medo a perder cartos, non? Sí, estás poñendo en evidencia os sistemas, non, sociais que mellor funcionan. Sí. Témolo en Estados Unidos, como a xente enferma non vai nin siquiera aos hospitais, non? Para non ter que pagar. Claro, sí. Bueno, Carlos, chegamos ata aquí, xa cubrimos aí un lote de preguntas, agardo se che pasase o tempo voando, como se me pasou a min, como se me pasa a min sempre, 55 minutos de falada, non está mal, bueno, 50, se contamos eses 4 minutos iniciais de arranxar os erros. Moitas grazas por ter atendido a miña chamada, non contaba, en serio. Agradecido eu do convite este, xa te digo, para min é raro non estar facendo eu o directo, estar sentado... Tranquilo. Sí. Estar eso, no outro lado da... No lado de abaixo, ¿verdad? Sí. Verte no lado de abaixo. Estaba eu pensando agora, ¿no? Claro. Non me vende, digo, joder, pero si me están tapando os comentarios, ¿sabes? Vou che lanzar unha última pregunta ou comentario que hai aquí, non sei si... A ver, É que hai dúas. Vou che lanzar esta primeiro. A pesar de ter pouco tempo libre, sei que o tes. Que che gusta facer durante os momentos de lecer? Seguir aprendendo cosas destas, eh. O sea, formación. Sí, tú todo día vendo tutoriais de como mellorar cousas, facer cousas. Veixo moitos documentais, tamén. É dicir, é moi friki isto, pero... O meu lecer é puñerme un documento. E lanzoche isto, non é unha pregunta, pero un comentario de Sonche Cousas Dun, Abel, un rapaz que tamén estivo nestes directos, seguidor da Lobeira Today, que pon que coido que apoiando o galego só desos Castelao 2.0 e a xente quedarase co vos estupendo traballo. Agradezoche, Abel, que me equipares ao nivel de Instagram en galego. Nos estamos aí abaixo aínda, pero todo chegará. Eso é Castelao... Non me chego a hablar. Castelao é estratosférico, está onde va o Gardner, aí na cápsula. Esa xente pasou no mal, nos estamos moi ben. Sí, bueno, non deixa de me sorprender o comentario ese que dicías ao principio do directo dos mestres que che dixeron, sabes, os mestres que che dixeron de, ois, tens que falar en castelán. O sea, flípame, e máis que pasara en Santiago, que era unha cidade que eu tiña... hai anos, non? Eu tiña como esa conversora de castelán falantes a galego falantes, non? Porque todo aquel que se ia, que marchaba a estudar a Santiago, viña falando galego, non? Sí, pero hai profesores da bella escola que, bueno, siguen cunhas mentalidades, eso, bellas, sí, mellor aprendo castelán porque non estás falando, non? Vas a ser un analfabeto se non aprendes castelán. Ves perfectamente que eu falo perfectamente castelán, e outras linguas e non teño problema ningún. Sí, no, o sea, é que non ten que ver. De feito, eu empecé a falar galego nun ambiente
castelán falante e anglofalante. Porque eu estaba traballando en Holanda cando comecei. Entonces mira ti. Que guai. E comecei aí, o sea que... Foi un pouco... Moitos neofalantes empezades fora. Sí, sí, sí. Que buscades sí. Unha identidade propia... Fai moito a morriña e tamén a rebeldía, a veces. Esa rebeldía de por que non vou a falar en galego. Sí, o sea, por que? Por que non? Sí. E poste. Pero bueno, queda moito camiño por andar aínda. Carlos, o dito, que agora xa me di aquí o trebello que queda 1:41. Moitas grazas por vir a Lobeira. Agora pasaremos a túa para ver a conversa. E nada máis. Como vos digo sempre a vos, vémonos noutra e apertas. Moitísimas grazas. Un aperto moi grande. Chao.